Facemos neste pleno, falamos dos servizos públicos, sanidade e educación, pero presentamos unha batería centrada nun gravísimo problema que ten o noso país, que é o imparable proceso de desindustrialización. Vou dicir unha palabra: desertización industrial en determinados territorios do noso país. Xa non só se despoboa o rural, se desertizan territorios. Esa vai ser a pregunta ao presidente Feijóo, fracaso da súa política industrial. Permitidme que o diga nunha frase: ninguén en toda a historia do noso país lle fixo tanto dano á industria como o presidente Feijóo, o presidente da desindustrialización. Agora estamos afectados por algúns problemas gravísimos para determinados sectores industriais e determinados territorios. A lista é interminable, non? Ten que ver con Endesa, con Meirama, o Naval, Poligal, Isobat, son os problemas de Ferroatlántica, son os problemas do aluminio, non? A acumulación de conflictos, de problemas, de empregos en perigo, de fábricas en situación de inestabilidade non se coñecía no noso país dende fai décadas, non? Pero non é algo conxuntural. Nós estamos estes días dicindo os datos, e vos vou a repetir. Dende que goberna Feijóo, en Galicia se perderon 22.000 empregos industriais. Galicia é a comunidade autónoma, a segunda comunidade autónoma, con peor evolución do emprego industrial na última década. Hai un dato demoledor. 1 de cada 3 empregos industriais que se perderon no conxunto do Estado español, 1 de cada 3 era dunha empresa radicada en Galicia. Nós somos o 6% do emprego industrial de España e aquí se perdeu o 33% de todo o emprego industrial que se perdeu no conxunto do Estado. Somos a segunda comunidade autónoma con peor evolución do emprego industrial. E agora hai amenazas gravísimas en empresas e en sectores fundamentais na estructura productiva do noso país. O naval, o aluminio, a produción de enerxía, as empresas electrointensivas, non? E aquí nós queremos denunciar a inacción do Goberno central, que é incapaz de sacar o marco regulatorio, o marco estable para a industria, para os grandes consumidores industriais de enerxía, pero tamén a irresponsabilidade extraordinaria por apatía do Goberno Feijóo. Apatía cando non complicidade, vou dicilo con todas as palabras. Hoxe están en crise os asteleiros de Vigo. Vulcano está pechada e camiño da separación, e Barreras está nun proceso dificilísimo que con bastante probabilidade vai rematar nunha situación societaria de difícil solución. E eu creo que Barreras sintetiza perfectamente o que é a política industrial da Xunta de Galicia de Núñez Feijóo. Barreras é Pemex. Cando Pemex iba a contratar 26 barcos en Barreras que garantían o futuro industrial dese asteleiro. Barreras é unha empresa que se vendeu o capital estranxeiro, a Pemex, que é o accionista de referencia. Barreras foi dirixida por amigos do Partido Popular, non por persoas cualificadas para facer unha xestión eficiente dese asteleiro, sino por amigos do Partido Popular. Núñez Feijóo é directamente o responsable da gravísima situación na que hoxe se atopa Barreras, que se non hai unha intervención pública decidida, vai camiño dunha situación societaria de enorme dificultad. Situacións de inactividade que nós ampliamos, dende logo, as produción de enerxía térmica. Hai un consenso mundial sobre a descarbonización na xeración de enerxía. Eso non é unha norma española, ni sequera unha norma europea, é un proceso irreversible. Todos sabemos que en Meirama e en As Pontes
antes ou despois se iba a terminar a produción de enerxía eléctrica queimando carbón. Todos o sabíamos. A responsabilidade dos gobernos, a responsabilidade da Xunta de Galicia é haber posto os medios. En 20 anos, cando se agotaron as minas de lignito para agora, 20 anos para buscar proxectos industriais alternativos que lle deran emprego non só as persoas que están directamente empregadas nas compañías, gas natural, no caso de Meirama, Endesa, no caso de As Pontes, sino que serviran de núcleo industrial para que esas empresas tuveran futuro, ¿no? Ose As Pontes se enfrenta a un risco real de desertización pola inacción de quen ten competencias en política industrial exclusivas que é a Xunta de Galicia nos últimos 25 anos e, dende logo, nos 10 anos da década Feijóo. Nos compartimos unha frase que din os sindicatos, estamos en situación de emerxencia industrial, vai haber movilizacións, está habendo movilizacións das empresas e pensamos que haberá unha movilización conxunta de todas elas. E o Grupo Común da Esquerda está a carón dos traballadores e das traballadoras do noso país, persoas que contemplan con enorme preocupación o futuro do seu posto de traballo, pero máis alá contemplan o preocupante futuro que ten determinados territorios do noso país, afectados por ese proceso de desertización industrial. Vou rematar. Nos últimos 10 anos, decía, perdimos 22.000 empregos industriales. Vou citar 3 actividades. No sector téxtil, máis alá da gran empresa, dende que o goberno Feijóo se perdeu o 35% do emprego industrial no textil. 4.534 persoas menos traballando nese sector emblemático do noso país. Na construción naval, da que se gaba tanto Feijóo, perdimos o 25% do emprego. Un de cada 4 empregos no naval que había no ano 2009 xa non está. E o mesmo sucede na madeira ou na industria do automóvil. Emerxencia industrial e o Grupo Común da Esquerda vai estar a carón dos traballadores e das traballadoras, dos territorios, das comarcas afectadas, defendendo un futuro industrial, porque sin industria non hai futuro. Me alegra que me haga esa pregunta. O presidente Feijóo é un cobarde, porque 3 grupos, dende logo o noso, pedimos a comparecencia de Feijóo para falar deste gravísimo tema que ten preocupada a toda a comarca de Ferrol-As Pontes, e o presidente Feijóo non se atreve a comparecer e envía para que comparezca no seu nome ao conselleiro de Economía, Industria e Emprego. Parécenos lamentable, parécenos un desprezo á sociedade. Este é un problema de país gravísimo, non é un problema sectorial, non é un problema que competa a unha consellería. É un problema ao que un presidente digno dese nome se ten que enfrentar e dar a cara e dar todas as explicacións. Por lo tanto, nos pedimos a comparecencia do presidente Feijóo e non se atreve a comparecer e envía no seu nome a Francisco Conde. Parécenos un desprecio non ao noso grupo, estamos acostumbrados, non ao Parlamento de Galicia, que sea máis grave, nos parece un desprezo ás persoas de Ferrol, das Pontes, que están con angustia contemplando cal é o seu futuro. Non sei que cosa máis importante ten que facer Feijóo ese día que dar explicacións ao país. Algo máis? Outro asunto, quería preguntarle que lle parece a decisión de Novo de non presentarse ás eleccións xerais, ustedes van a repetir candidatura como Galicia en como digo, Izquierda Unida e Podemos, e tamén si cree que a irrupción do partido de Rejón en Galicia pode ter efectos negativos e facer que perda a representación no Congreso Federal Común. Non fai falla que recorde que eu son o portavoz dun grupo parlamentario que non se presenta como tal grupo parlamentario das eleccións, grupo parlamentario no que conviven efectivamente
Esquerda Unida, a Nova, Podemos, persoas independentes, non? E que, polo tanto, nós non temos unha posición. Parécenos ben as decisións que tomen os diferentes grupos que conforman o grupo parlamentario. Pensamos que todas elas son decisións reflexivas, consensuadas entre os grupos e que non interfiren no noso traballo. Eu creo que a presentación dunha candidatura paracaidista, non? Sin contacto real co noso país, pois eu creo que ten, digamos, poucas posibilidades de ir para diante. Eu ainda teño a dúbida de que esa candidatura se presente, non? Porque non existe unha base real, organizada, para facer presentar esa candidatura. Nós pensamos que as eleccións requiren un pouco máis de seriedade e de compromiso, non? É un pouco o modelo que en Galicia seguiu Ciudadanos, non? Que ninguén coñece dirixentes, persoas responsables, ninguén que teña ningunha actividade no movimento asociativo, sindical ou cultural e que presentan unha candidatura en base á figura de Rivera, non? Porque sale en televisión. Nós pensamos que a democracia, a representación dos intereses do país non se pode facer desa forma, non? Que nós necesitamos, este país necesita ter persoas implicadas na súa vida social, colectiva, política, sindical, cultural, que representen os intereses do país, non? Candidaturas feitas dende as canles de televisión, pois nos parece unha frivolidade que teñen pouco recorrido.